Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. E abrimos esta terceira e última parte deste Verán Verán, como sempre, lembrándoles antes de nada o noso Facebook, tomendo nota, facebook.com/programa Verán Verán. Falamos agora dunha cita ineludible no calendario galego, dunha cita solidaria cos mellores caldos galegos, os mellores viños e coa mellor música. Sen dúbida, seguro que moitos de vostedes xa saben o que estamos facendo referencia. Os xoves de Codas, unha cita que non se perdeu a nosa compañeira Alba García. Saúde. Ola Silvana, hoxe chegámonos ata as bodegas Martín Codas, porque están a piques de comezar os xoves Kodax. E que mellor plan para unha tarde de verán que ver o atardecer mentre disfrutamos dun concerto e dun albariño. Ademais, por este escenario pasará a Yumi Gypsy Band e Moisés Fernández. Así que a diversión e a festa están máis que garantidas. Estamos aquí con Yumitus e con Moisés. Como estades o primeiro? Muy bien, encantados de estar aquí. O escenario inmellorable. Cualquier músico es importante, el ambiente que se está respirando, pero claro, viendo todo esto, ¿quién no va a estar a gusto, no? Es un lujazo poder venir aquí y más hoy, de verdad, que poder estar aquí con mi primo Yumitus y con la Yumi Band es un día especial para mí. Mais mestura non podía haber. Bueno, al final las músicas, cualquier música es hermana de otra. Lo que nosotros hacemos es hacer la música de los latinos, por decirlo de alguna manera, pero con nuestros elementos gitanos. Hay un catalán y un gallego, imagínate. ¡Ah! Todo esto se va a quemar. Estamos con María Garrido, a directora de marketing, para que nos conte unha cousa. Os xoves Kodas tamén teñen unha parte solidaria, non? Totalmente, unha das cousas máis bonitas deste ciclo, non? Porque toda a xente que está aquí está pasando un momento maravilloso, disfrutando do solpor, disfrutando do viño, da música, pero ao mesmo tempo está oportando a causas solidarias. Neste caso, vai dedicado a Familias Azuis, que é unha organización que traballa con familiares de persoas afectadas de autismo, para a súa integración, para facer o seu día a día, a súa vida moito máis sinxela. Como está sendo o concerto? Pues estupendo, me parece súper divertido, las bodegas, el paisaje, el ambiente, la gente, la música, muy bien. Se está convirtiendo como un poco como en el evento del año. ¡Qué bien os estás pasando, ¿no? Fenomenal, fenomenal, una fiesta grande hoy aquí, ¿eh? Contame, como está sendo o concerto, que te está parecendo? Maravilloso, os xoves de Codas sempre son maravillosos. Non a primeira vez que ves, entón? No, vimos casi todos os xoves. O concerto, que te está parecendo? Muy bien, o sonido muy bien, son buenísimos, la verdad que son fantásticos. Hai que bailar hoxe, ¿no? Sí, dentro de un rato, aparte somos bailarines todos, ¿eh? Como está sendo o concerto? Muy bueno, Por que ves? Por a música, por o viño? por todo y por la labor que hacen. Como está sendo o concerto? O concerto está sendo fabuloso! Gústache o viño, a música, ten todo este sitio. Todo moi ben, aquí nas Rías Baixas gozando! Viño como está, que? Moi rico, nós tomámoslo alma, que é como un achampanado, é moi rico. Pero todos están moi bons. O viño como está? El vino buenísimo, buenísimo, nos estamos bebiendo toda la bodega. Fixemos la visita xusto antes do concerto e enseñaron nuestras bodegas, unha cata e recomendable, moi recomendable. Ademais con estas vistas, neste entorno, no Salnés, impecable, vamos. Recomendamos a xente vir aquí, entón. Por supuesto, encarecidamente, venid a ver esto porque es una fiesta importante, no la perdáis. Invito a que vengan absolutamente todo el mundo a los conciertos de Martín Kodax. Bueno, parece que me hayan pagado, ¿eh? Un saludo para Verán Verán. Bueno, Silvana, estos a piques de rematar, así que nos, co teu permiso, ímonos a quedar por aquí a probar o viño e bailar un poquiño.
xuño. Iso sí, os xoves Codas continúan en agosto, con actuacións como a de Sonia Lebedinsky, Salvador Sobral ou Kiko Veneno. Non vos lo perdades. Ata logo! Pois así me gusta, Alba, desfrutar do bo viño e da nova música neses xoves de Codas. Xa saben todos vostedes, todavía teñen tempo ao longo do mes de agosto de desfrutar desta cita ineludible no calendario galego. E nos seguimos agora falando de máis asuntos. Ímonos a chegar ata un paraíso da nosa terra como son as Illas Cíes. Ali estiveron os nosos compañeiros de Localia Vigo, concretamente a nosa compañeira Talia García. De seguido, imos a ver a seguinte reportaxe que está moi ben sellada co voluntariado medioambiental. Visitamos las Islas Cíes, candidatas a Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO, donde cada verano más de un centenar de jóvenes de entre 18 y 30 años de Galicia, otras comunidades autónomas y del resto de Europa se dan cita en un entorno único en el que durante los meses de julio y agosto tiene lugar el Campamento Internacional de Voluntariado Medioambiental. Más de 40 años desde la primera edición de este campamento en las Islas Cíes, uno de los más antiguos de Europa. Por él han pasado miles y miles de jóvenes. Este año un total de 120 voluntarios trabajarán en este paraíso natural, divididos en 4 tandas. Algunos repiten, pero muchos de ellos se estrenan este verano. Es la primera vez que visito las Islas Cíes y una de las cosas que más me gusta es todo lo que es la inmersión dentro de la naturaleza, un poco ver cómo es el tema de la vida marina que tenemos aquí, que está bastante bien, y cuidarlo. Me habían hablado del sitio, nunca había trabajado en un campo de trabajo y la verdad me interesaba un montón el tema del medio ambiente, a mí me interesa mucho y aquí se trabaja de manera muy directa. Y ese precisamente es uno de los valores de este campamento de trabajo, el respeto y cuidado del medio ambiente. Los voluntarios realizan una labor fundamental involucrándose en el Parque Nacional, llevando a cabo distintas tareas de conservación, limpieza y sensibilización de los visitantes. Un grupo de 30 personas, bastante variado, hay gente de toda Europa, de toda España también, y bueno, hemos estado conociéndonos, hemos visitado la isla, súper bonita, la verdad es que es espectacular, hemos tenido algo de tiempo libre para poder bañarnos, etcétera, y bueno, de momento pues nos han comentado pues eso, que tenemos que ir haciendo trabajos de reforestación, vamos a hacer una especie de vídeo de la isla, vamos a hablar con los visitantes. Y si hay algo en lo que coinciden tanto monitores como voluntarios es en destacar esta experiencia como única. A la riqueza medioambiental se le suma la riqueza cultural. En las Cíes conviven jóvenes llegados de toda España y también del resto del mundo. Italia, Portugal o Reino Unido son solo algunos de esos ejemplos. Y aquí conoces un montón de gente, todo el mundo es diferente y forman como una pequeña familia, un montón de vivencias aquí que no creo que olviden nunca. Pasar el verano siendo parte del cambio y protegiendo el medio en un entorno tan único como las Islas Cíes es posible en este campamento de voluntariado medioambiental. Pois con esta reportaxe de voluntariado medioambiental que damos, moitísimas grazas a nosa compañeira de Localia Vigo por esta peza e nos abrimos aquí ao ladiño en riba da Praia da Panadeira a nosa última entrevista deste verán. Imos a falar de música con 3 mozas da cidade de Pontevedra. Xa estamos na compañía, damos as boas tardes ás pandereteiras de Verducido, Candela Fariña, Cecilia Tilbe, Clara Fariña. Moi boa tarde as 3. Boa tarde. Bueno, benvidas a este verán. Se vos parece a vos, e se vos parece tamén a todos vostedes, antes de nada, vanos a presentar aquí neste verán este disco, Faíscas, o seu primeiro traballo. Pero para que coñezan longo tendido, imos cunha veciña, parece vos? Pois adiante, cando que irades. Galicia terra de maxe e muñeira tamén. Miles de festas, gaiteiros e orquestras para que todos o pasemos ben. Galicia terra de maxe e fervenzas tamén. Moreas de praias, dende a Mariña, rías baixas. Galicia terra de maxe e de bo comer. Temos marisco, temos cocido e tamén temos o mellor viño. Terra de auga e xiada tamén, terra de
Bravo, bravo. Un forte aplauso que lle damos, claro que sí, a estas pandereteiras de Verducido e a este Galicia, Bueno, contádeme un poquinho cando nace este proxecto, cando nacen estas pandereteiras de Verducido. Teño entendido que, bueno, que xa vos coñecedes dende ben pequeniñas, pero cando decides imos ir a por todas, imos a profesionalizar, por así decirlo, este grupo, imos a sacar adiante este disco que teño nas miñas mans, Faíscas. Pois foi no 2016, a finais do 2016, cando decidimos emprender este proxecto, porque nós estábamos nunha agrupación de música tradicional, pero dixemos, imos probar pola nosa conta, e así foi, nos empezamos tocando música tradicional, que tocan os grupos e agrupacións folclóricas galegas, e agora empezamos a compoñer as nosas cancións e a musicar poemas. Musicar poemas, por así decirlo, dun xeito diferente, non? Distinto. Contádeme un poquinho, sí. Pois, por exemplo, Campanas de Bastábales, unha canción que todo o mundo coñece pola versión que fixo Paco Ibáñez, e nos dixemos, a ver, vamos darlle unha reviravolta, inspirámonos noutros cantantes, tanto a nivel nacional como internacional. Entón, pois, nos damoslle a nosa volta e saen cancións completamente diferentes. Bueno, xuntando un poquinho de uns, de outros, de poemas, de composicións, 12 temas neste Faíscas. Comeza este proxecto das pandereteiras de Verducido no 2016, pero este disco, cando comezades a traballar nel? Contádeme un pouco. Bueno, no disco empezamos a traballar, nas composicións que hai no disco, traballamos dende prácticamente os comezos. Dende o 2017. Sí. Fomos como mellorando pouco a pouco, porque non acabamos de encontrar o noso estilo, non o acabamos de encontrar, de feito, gravamos un pequeno EP, pero non estábamos satisfeitas, queríamos máis. Entón, melloramos esas cancións que gravamos no EP, compuxemos máis cousas, e finalmente, entre finais do 2018 e comezos do 2019, foi cando se gravou este disco e saiu a luz. Teño entendido que hai un tema que foi aí en extremis, non? Que o metestedes porque dixestes, ten que entrar, non? Sí. Contádeme a historia dese tema e calé, a ver. Que ocorre na Terra, que é un poema musicado por nós de Antonio García Teijeiro, que, claro, nós esa canción xa musicáramos de outra forma, pero ninguna das tres estaba así como moi conforme, estaba, de feito, pois dicíamos, o Félix, que é o noso pai, pero tamén o noso manager, dicíanos, esta para a actuación da semana que ven, por exemplo, que nos non nos acaba de convencer e tal, e sempre a deixábamos aí de lado. Entón, un día estábamos na cociña e empezamos a intentar, porque nos compoñemos da maneira máis natural que poda haber. E cal é esa maneira natural? A ver. Pois igual estamos un día no coche, empezamos a dar así toques na ventá ou na guantera, e xorden así ritmos e melodías. Ese día estábamos na cociña, eu empecé a cantar, e ven Candela polo pasillo, Candela estaba a estudar. Ten que ser esa, esa é o ritmo. E empezamos toda a tarde, e mandábamoslle, porque Cecilia estaba no conservatorio, e mandábamos as grabacións. Sí, xa temos, e papá, vamos a gravala. E nos, non pode ser, a ver, acabamos de preparar agora. E papá poñía, Félix, non? Poñíanos o exemplo de que había artistas, Paco de Lucía, que a canción que lle fixo máis famoso era unha que gravara ali no estudio. En extremis tamén? Sí, en extremis. Esta canción agora é como o resultado é como o estilo que queremos seguir, sabes? É o froito. Desde o traballo que tivemos, pois chegamos por fin ao noso estilo, onde estamos conformes. Claro. Estades conformes con este Faíscas e cal está sendo, por así decirlo, a acollida, non, deste disco? Que vos están dicindo? Como están sendo as críticas? Pois de como vos momento moi sentides? ben. Bueno, hai papás e mamás que maldícenos un pouco porque están os fillos todo o rato coa canción que acabamos de cantar, siga que... Co Galicia é. Co Galicia é. Hai xente, hai 4 persoas que xa non lo dixeron, que están os seus fillos na casa, están todo o rato Galicia é, chegan ao coche, papá, pon a canción. Así 4 persoas. Entón, algúns, pois non lle senta tan ben o disco, pero non, moi ben. Que agardades do mesmo? Non sei que esta semana tivestes xa actuacións varias, contademe un poquinho, e tamén de que xeito se plantexa se vos vais organizar este verán. Teremos actuacións, non teremos actuacións, onde ibas a estar? Sí, o xoves estivemos no festival
en Santiago de Compostela. O 15 de agosto imos estar en Vigo nunha homenaxe a Xela Arias. Senón, todos os que nos estén vendo, escoitando, encantadas, imagino, de dar a coñecer este Faíscas, ¿no? Por Galicia adiante. Sí. Por certo, contádeme un pouco, porque o nome deste disco tamén ten unha súa historia, non? Sí. Faíscas... Sí. Faíscas significa como estas pequenas cinzas que poden revivir o lume. Entón, nos quixemos darlle un significado máis poético, xa que a música tradicional nos consideramos que hoxe en día, por exemplo, as novas xeracións están a perder un pouco, xa non seguen ese rastro, están as aboas, sabes, que tamén foron as que nos fomentaron a nos para que estivéramos con este proxecto. Pero, pois, a música tradicional consideramos que hoxe en día se está a perder, entón nos queremos que desas casi cinzas revivilos a este xénero que para nós é tan importante. Que significa para vos a música? La vedes vivindo con ele, imagino, dende pequeniñas, non? Sí. A música para nós creo que é vida, sen máis, porque vivimos con ela día a día. Elas despertanse con música, porque eu sei no que ás veces poñen o altavoz aí a tope para despertarse, comen con música, contame sempre. Eu vivo tamén rodeada de música, eu estou no conservatorio, como dixo Clara, dende cativa, sempre asistín a clases de música, si, vivimos con música continuamente. Entón, o feito de nós poder crear tamén a nosa propia música, pois é moi reconfortable. Vivides con música, pero teño entendido que tenedes gustos musicais tamén diferentes, non? Sí. Por exemplo, a ti cal de que música che gusta? A min gustame un pouco de todo, pero últimamente estou aí co rap a tope. Co rap, mira para ela. Xa está intentando meter o rap tamén aquí. aquí. Sí. Pois sería innovar tamén, Sí, intentamos meter un pouco de todo. O teu estilo musical, que é o que che gusta? Todo. Todo? Todo. Dende o rap tamén? Dende o rap a música clásica, a todo. A min todas, menos o reggaetón, trap, eso no. Pero, a ver, respeto, pero non comparto. Vamos, que ti non o bailas, nin o pos na túa casa, pero que che parece moi ben o que fai o resto da xente. Bueno, falamos de Faíscas, o primeiro traballo. Eu non sei que agardades, non, deste futuro das pandereteiras de Verducido, tendes pensado sacar máis discos, que tendes na vosa mente, non, que estades aí traballando, tanto vos como o Félix, que o temos por aí tamén. Pois agora estamos traballando xa en novas cancións, en musicar unha en concreto que se chama Alzando a miña voz, que imos intentar musicar un poema que compuxémolo nós, que fala tamén das mulleres, do maltrato, da violencia de xénero. Queremos que sexa unha especie así como de himno, tentalo, musicar máis poemas, pero de momento estamos pensando en disfrutar o que temos agora, disfrutar de Faíscas, disfrutar un momento das actuacións e da xente que nos apoia, vivir o momento. Xa non temos tempo para máis, pero para todos aqueles que vos queran coñecer máis longo entendido, onde podemos atopar toda a información das pandereteiras de Verducido? Pois en redes sociais como Facebook e Instagram, que somos Pandereteiras de Verducido, todo xunto, e Verducido con V. Non sei, por aí, por Pontevedra, Claro, nas redes sociais informaremos sobre próximas actuacións, que ainda non temos moitas fechas. E aí tamén podes contactar con nos para conseguir o disco, ou está tamén en YouTube e en Spotify. Moi ben, pois con esa información que damos, un placer, moitísimas grazas por estar connosco. Quedade comigo porque xa teño que despedir este verán, que non temos tempo para máis. Moitísimas grazas a todos vostedes pola súa compañía. Desfruten longo tendido da fin de semana. Vémonos a vindir a semana con máis e mellor. Sesen moi felices, un bico moi grande. E agora sí, imos a brindar por Faíscas e por estas pandereteiras de Verducido. Un auténtico placer. Saúde. Saúde. Desde aquel día en que al mirar tus ojos yo me enamoré.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo.